Sensacións contraditorias nas prazas de abastos. Algúns mercados como o de Vilagarcía ou o de Cambados notan a falta de clientes de outros municipios, mentres que os máis pequenos vense favorecidos. Os prezos do marisco tamén afectan as vendas, especialmente a ameixa polo seu alto custo. Nin a cuarta parte do ano pasado, nin de outros anos. Pois moi ben, mellor do que esperaba. Sempre en fin de ano véndese un poquinho menos que Noiteboa, pero este ano un pouco máis, Bueno, un poquinho floxas, máis floxas que na Navidad. Pero bueno, vai indo pouco a pouco. O peche da hostalería tamén afecta a venda de pescado e marisco. Aqueles postos que vendían aos restaurantes vense máis afectados. O resto notan un pequeno incremento. Porque nós vendíamos moito para restaurantes tamén, entendes? Íamos bares en Caldas e todo, está cerrado, tampouco poden vir a parte deso. Se a xente está levando, pois se antes comían fora, ahora comen na casa, sabes? Entonces, os hosteleiros a veces compran directamente á lonxa. En este caso, os particulares veñen máis aquí ao mercado. As nécoras, os camaróns e as vieiras son os mariscos máis demandados destas datas. Camarón, nécora e unha chuleta. Pues camarón, buey y jamón asado. A paella e unas navajas. Pois non sei, algo de marisco e supoño que unha merluza rechea. Pero se hai un produto nos mercados que cobra maior protagonismo no final de ano, son as uvas. Hai casi o 90% máis agora que en calquer época do ano. A uva é unha fruta que hai todo o ano, pero bueno, agora un 90% aumentaría, digamos. A 12 cada uno, 12 cada uno, y no hay más. Compré más, pero es que ya tenemos los platitos para 12 cada uno. Danos tempo, sí, sempre nos dá tempo, Se comen as uvas sempre ás 12. Pero se as como a mediodía tampouco pasa nada, igual. Uvas para unos y conguitos para otro, que no le gustan las uvas. E unha vez comidas as uvas, tampouco faltan os desexos de ano novo. Pois que nos pase pronto esta pandemia que nos veu a fastidiar a todos, un por un. Salud e traballo para todos. Ai, que teñamos salud e suerte. E traballiño, moito traballo, que marche este bicho dunha puñetera vez. Que saiamos do túnel no que estamos metidos. Quitar a mascarilla xa. Hombre, eso que non falte. Festa rachada en Vilaixuán. Hombre, sí, si toca la lotería mejor, tú. Y, ¿qué te voy a decir? Y salud y suerte. A fin da pandemia é o desexo común entre toda a veciñanza. As vacinas comezan a aportar algo de luz, pero é importante manter as medidas sanitarias durante estas datas para evitar que aumenten os contaxios.